Bueno, pois eu empezo no mundo do fútbol, como todo o mundo, con amizades dos meus pais. Empezo no Cargas San Miguel, que é un equipo que xa desapareceu. E como ese entrenador marchou dese club e desapareceu, pois foi un pouco de Marzúa. Eso ainda era fútbol 7, que ahora é fútbol 8. Despois, pois, fume para Santiago, a Levins, nada, desde xa no Santiago, menos un ano de xuvenis, que, bueno, que en principio non estaban comigo, decidín apostar por ir para Villeste, que foi, bueno, un gran paso para min, porque ali, a verdade, que me formei como persona e como xogador, bueno, ali ganamos a Copa do Sar, de Modestos, alguna fase de ascenso de xuvenis para a Galega. Para mí foi un ano espectacular, porque disfrutei do que é o fútbol senior e do fútbol xuvenil, entón para mí foi un ano espectacular. E despois, nada, xa volvimos con un ano de xuvenis para a División de Honra con Santiago. Acabei aí a etapa xuvenil. Fun co meu ex-entrenador Vítor Santos para Estudiantil, porque me chamou para ali, apostou por min na preferente. Esa, a verdade, que non tei con moitos minutos, porque a Vítor cesaron ao pouco tempo, que, bueno, non íbamos moi ben, como eles esperaban. Daí volvín a casa, volvín ao Ballestro, que ese ano xusto ascender a preferente. Descendimos un ano histórico que non hubo 8 arrastres, unha coisa así, nós fomos o último arrastre. É dicir, hubo 8 descensos, perdón, hubo 5 máis 3 arrastres, unha coisa así, o sea, mala sorte, digamos. Daí volví ao Estudiantil. Un ano espectacular, no que casi ascendemos á terceira, no que perdimos no período de ascenso a penaltis contra o Arenteiro, do que levo un gran recordo. Ese ano, bueno, perdimos contra o Arenteiro e firmei ali que o Arenteiro ascendeu a terceira. Estuve o meu último ano sub-23, non sei se o meu último ano sub-23 no Arenteiro, un ano, bueno, espectacular tamén. A verdade que o Carballiño quero fútbol, notase, bueno, vese agora onde está, a xente que leva e todo eso. Nada, despois dese ano, bueno, non chegamos a acordo para renovar, a verdade que a distancia foi un gran impedimento. Ao final de Santiago, é moita distancia. E daí, pois, firmei no club da miña vida, ao final da carreira futbolística no nivel senior e ao Estradense. Non sei se cantas temporadas levo, se esta sétima ou así, nada, xa non firmei no Estradense, fixemos un temporadón con Alberto, ascendimos segundos, pero eu penso que, bueno, a dinámica era de quedar primeiros, tiñamos un plantillón, a verdade é que ese ano foi espectacular. Bueno, aí botei 3 anos, decidín apostar polo proxecto do Arosa, entre Luís, que me convenceu, e ao final, bueno, xa que xa Arosa sempre é importante, porque é un grupo importante na categoría. Bueno, malo porque non demos conseguido ascenso ningún dos 2 anos. O primeiro ano quizás estivemos máis preto, quedamos segundos na Liga, e con ese partido de Valde que ainda temos moitos na cabeza contra o Villavés. Bueno, o ano pasado decidiron profesionalizar todo, a verdade que decidí un pouco, pois, apostar por volver a casa antes que seguir ali, e eso, que quedo ca espina de non haber ascendido ali, pero tamén despois do visto aquí tamén me quedo ca espina de non ascender aquí, porque, bueno, este ano foi espectacular, a xente volcadísima, nunca vin eu a esperar así, a afección, os xogadores arrimando o ombro, o nivel que se conseguiu de conexión co corpo técnico, que ese 2 últimos anos que non estuve aquí, que falando con meus amigos que ainda siguen xogando no Estradense, non había esa conexión entre a afición e o corpo técnico. Bueno, eu creo que foi un ano de 9,5 para todo, que debe ser un ascenso que non demos conseguir. Bueno, este ano tocará volver a intentar estar aí, pelexar, bueno, que nos di que non este ano. Bueno, quedome sobre todo, eu creo que, bueno, o recordo máis bonito que teño dentro logo é o partido en Barbadás, cando necesitamos darlle volta a bolas que tiñamos para poder ascender matemáticamente. Ganamos 0-3 con unha solvencia nese campo, ademais, que non se nos daba mesmo campos pequenos, ganamos unha solvencia increíble, foi como o cumbre desta temporada. Ao final ascendes faltando 4 ou 5 xornadas contra o terceiro que che tiña ganado o primeiro partido, e para mí foi o momento máis bonito no campo.
Bueno, a nivel personal quero, mellorar o ano anterior, que penso que estuve ben, pero sí que habrá que un mes en que non acabei de estar ao nivel que quero estar, son bastante autoexixente, entón, sempre quero darme a recibir. Está claro que ao final o objetivo é ser salvarse e ter pés na cabeza, porque a verdade é que este ano equipos están reformando moi ben, máis o Compos, os equipos de Sandero están invertindo ben, creo que vai ser unha liga moito máis complicada que a deste ano, pero para o objetivo é salvarse e a partir de aí tirar o máximo posible. Non vou ser un campo a perder ou a empatar, a non perder ou empatar. Entón, o objetivo vai ser estar claro, ter na terra, salvarse canto antes e despois mirar onde podemos chegar. Penso que, cada negocio se fillo do neta, do equipo máis que está ben, penso que podemos ter outro ano.